12 persoas con discapacidade participaron nos cursos de conservación e mellora de montes e de auxiliares en viveiros, xardíns e centros de xardinería. Os alumnos recollían esta mañá os diplomas acreditativos da formación adquirida, que ten como obxectivo facilitar a súa inserción laboral. Recibides unha mención, un diploma que é importante, que é o recoñecemento ao voso traballo, non? Nesta ocasión, eu estou un pouco en representación das empresas de inserción, que son un modelo que puxemos en marcha aquí hai uns anos xa, e que o que pretenden simplemente é intentar xerar o máximo de postos de traballo posible para persoas que teñan algún tipo de dificultade. O compromiso que ten aquí o tecido empresarial pola inserción laboral, pero eu creo que sin o voso traballo, sin o voso interés, lóxicamente con todos os apoios que son precisos para que as persoas que temos algún tipo de limitación, sexa que sexa, pois poidamos superala para conseguir un posto de traballo digno e totalmente normalizado. Estes 12 usuarios son tan só un pequeno exemplo da ampla labor formativa que desenvolve Amicos, cun total de 130 alumnos ao longo deste ano. En numerosos cursos de formación moi adaptados a persoas con discapacidade intelectual, pero tamén cursos adaptados en empleo, como son estes dous que vamos a entregar os diplomas, pero ao mesmo tempo cursos moi novedosos e pensos que van a ser pioneiros na comarca, como é a alfabetización digital e o manexo de aplicacións e dispositivos móviles para acceder ao emprego. O director xeral de Inclusión Social destacou o importante destas accións formativas de cara á inserción laboral, tal e como amosan as cifras, con 45 persoas incorporadas ao mercado de traballo. O máis importante son esas 45 persoas que hoxe están traballando, que se incorporaron ao mercado de traballo, e que de verdad que non é fácil, o acceso ao empleo das persoas con discapacidade. Neste sentido, tanto o Concello de Boiro como a Consellería de Política Social comprometéronse a seguir colaborando con Amicos para avanzar en materia de inclusión, campo no que aínda queda moito camiño por percorrer.